Os Xardíns de Vicente, ao lado do Pazo Provincial, locen dende hoxe a exposición Nado en Pedra, unha mostra que, tal e como dixo esta mañá a presidenta da Deputación, ten como fin poñer en valor a extraordinaria formación que se dá na Escola de Cantería en Poio. Tamén poñer en valor este oficio, un oficio que ten moito futuro, segundo dixo Carmela Silva, e por último tamén poñer en valor a tradición galega, unha mostra que ten como temática principal a figura humana. Dentro de ese gran ámbito que é a figura humana, pois cuestións como son a emigración, tamén recordar a nosa historia é algo que facilita que teñamos futuro, verdad? Os povos que non recordan a súa historia, pois poden volver a repetila, nos non queremos que se repitan aquelas situacións tan dramáticas da emigración e logo os oficios, non? Oficios tradicionais da nosa terra de Galicia. Vai estar aquí ata marzo esta exposición de Nado en Pedra, porque logo aí imos levar xa ao seguinte concello que a solicitou, que é a Guarda. O vicepresidente da Deputación está encantado con esta exposición. É un gran coñecedor nesta materia, como fillo e neto de canteiros. Preguntado sobre cal sería a súa escultura preferida ou favorita, Mosquera dixo que queda con cada unha delas, porque detrás de cada escultura sabe que hai un gran traballo. Detrás de cada escultura hai un alumno ou unha alumna que fixo o traballo e se digo un, pois igual os outros non lles gusta. Eu creo que é o nivel, digamos, de sensibilidade de traballo e de non ca pedra, que a pedra é moi dura, a pedra é moi dura, traballala non é unha broma. Creo que hai un esforzo en todas as esculturas suficiente como para darles parabéns a todos. A presidenta, pola súa banda, quixo realizar un apunte antes de rematar a súa intervención. Solamente quero resaltar que a xente que veña a miralas se fixen todos os detalles, non? Como o pañuelo da muller que está despedindo o seu marido, que era unha imaxe tan habitual a principios do século XX e ata mediados, incluso máis do século XX, pois bueno, todos os detalles dos vestidos, os detalles das arrugas, do pelo, da corbata, é dicir, que se fixen, porque realmente aquí hai un traballo de grande calidade, non? Que non solamente o traballo que se da figura en sí, sino eses pequenos detalles que falan de unha calidade e dunha profesionalidade moi alta. Xa o saben, ata o mes de marzo, nos Xardíns de Vicente, ao lado do Pazo Provincial, poderán adentrarse nesta mostra, neste Nado en Pedra, realizado polos alumnos da Escola de Cantería da Deputación.